Mirade, que flor. Te a lechuguiña de hoxe de mamá, ves? Sí. É máis grande que ti. Isto é moito demais. É máis grande que ti. Mi madre querida. Canto pesa, Lolo? Ai, non sei, pesará 3 quilos 3 kilos pesos ben, ou máis. Chío. Pódelo pesar E a máis túa. apañamos así unhas ceboliñas que quedaron así algo cativiñas, máis os oviños, máis as fresiñas. Bueno, Uns isto- melocotóns que me caíron ao isto chan co mete- vento, mirade isto pa mete aquí, nez. pedazo melocotón, Con aberto. 2 follas é unha comida. Que? Con 2 follas é unha comida. Isto mete arreguna. Que ti atreira eres. Pes, a niña pes, Home, xa sei que Tes peso. unha pes- Ai, que ilusión. Mirade como son bonita. Bueno, Coidado, a lechuga, a ver, a lechuga pequena de todo non é. Tampouco non é que sea unha clase. Vamos a empezar a preguntar, é que clase é, que clase? A clase normal que cumprín un día nun Sí. sitio que había a vender. é certo. A clase risada normal, o que pasa que lle foi moi ben. E sabedes o tamaño. E teránmos na terra, a mira o cañoto, home, que pensa que son tu seu capo. Non, coño, que é un solo, ves? As 150 primeiras persoas que queiran vir comer ensalada estades invitadas. Ai, Home, chegar ben, Pa 100 persoas. Eso. Aquí hai máis de 100 follas, cada folla... Alabados, mira pa aí. Coidado, mirade. mirade. Sí, Ten unha folla. sí. O sea que unha folla se dá un plato de lechuga. Aí dá. O sea, un plato de Eso ensalada. como dúas é moito, E que bonitas están todas as follas de arriba a baixo. Todas, Todas. Bueno, todas. ala. Pero por que me sale sempre de cámara? Mira, sempre... Es que se me escapa. Ti tens que ver aquí. Tens que buscar de verte aquí, rapa. Ai, sí. Claro, porque senón non che ven. Se ti non te ves, a xente non che ve. Ai, mi mal, ora agacha a lechuga. Non, coño, nada gacho. A ver, poño aquí e dicimos hasta Sí. chao a xente. Hasta Ala, chao. ata mañán. Hasta mañán. Bueno, igual nos vemos, vamos á luna. Tamén.